Tras 6 edicións con gañadores de renome como Xosé Antón Neira Cruz ou María Canosa, o Concello da Pobra convoca o 7º Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro. É a 7ª edición, como decía a concelleira, xa ten unha nómina de gañadores de recoñecido prestixio, Neira Cruz, María Canosa, o José Luis Baños de Cos, o último, o gañador do ano pasado, e nós encantados de seguir con esta colaboración e tamén de celebrar a memoria e o recordo e a lembranza de Carlos Mosteiro, un senlleiro autor de literatura infantil desta terra. Este ano, ademais, ten un significado añadido, porque Barbantia está de celebración, estamos no 20 aniversario, e Carlos Mosteiro foi socio fundador da Asociación Cultural Barbantia. O acto de presentación tiña lugar na Biblioteca Municipal, onde se realizou tamén a descuberta dunha escultura de Carlos Mosteiro realizada por Che Tembra. E douseme por facela así en ferro en aquel, dixen, para se vai a quedar na biblioteca, hai que facer unha cousa que se vexa. Pero que lle guste, que para outros vai haber dar as chatas, como dixía Castelao, hai que darlle as limpos de feitas. E é por iso mesmo, fixeno en ferro, ao mellor levar algo de acero inoxidable, eu que sei. Eu que o material que encontre é o que me vale, o que vexo por ali que ti non che vale, ao lado dun contenedor, fais un dibuixo. Os interesados dispoñen de prazo ata 1 de novembro para presentar as súas obras, escritas en lingua galega e dirixidas a lectores de 8 ou 12 anos. Ademais da dotación económica, a obra gañadora publicarase na colección Árbore da Editorial Galaxia. O gañador supón un cheque de 3.000 euros, pero tamén supón imprimir, creo que 500 exemplares que dáramos para que se repartan ca rapazada da Pobra do Caramiñal. Entonces, bueno, eu creo que está moi ben, fomos subindo un pouco ano a ano e esperamos que este compromiso pois siga sendo así, non? As bases completas poden consultarse tanto na web municipal da Pobra como na da Editorial Galaxia.